as aulas na Asociación dos Cansoes de Lisboa, moro en Lisboa, e dou as aulas da Academia de Viños de España. Comezamos ali e agora estamos aí por todas as escolas de hotelería e turismo, todas as que convidan, ou entón asociacións de cansoes, para dar unha introdución aos viños de España. A aula tamén acompañan aquí dois máis persoas do sector do viño que traballan na área do Porto, nomeadamente con viños de Portugal, mas que estamos agora tamén a facer unha introdución aos viños de España e pronto. E o resto tamén gostaba de coñecer quais son as vosas inquietudes en termos destes viños. Estamos aquí moito perto da Galiza, Porto ten esa complicidade dos viños galegos e dos viños verdes e outros viños, non tanto a historia do viño do Porto como o viño do Xerés, que non ten nada a ver, mesmo que sempre se fala dos dois como se fosen conjuntamente por causa da historia. Agora vamos ver. E esta aula pretende ser unha aula de iniciación aos viños de España, porque como xa están a ver, a introdución dos viños é así moito comparado con as cuantidades de viño que há en España, que son máis de 70 denominacións de origen. Portugal ten máis de 30 denominacións de origen, España máis de 70, mas tamén é verdade que España é un país que é 4 veces maior e por iso as aulas dos viños de Portugal para as escolas de hotelería e turismo en España, para Vini Portugal. Sou profesora española da Vini Portugal e por iso gosto moito de comparar sempre uns con outros, non para ver qual é mellor, para ver desde o coñecimento da cultura que temos aquí en Portugal, dos viños de Portugal, pues ver o que ten España, o que non ten, e pronto. E vai ser por aí esta primeira presentación. A aula divídese en 3 partes. A primeira hora é teoría, a segunda hora vai ser prova e depois vamos ter unha meia hora para facer un exercicio tipo test, que é moito simples, é só decorar o que estamos a presentar agora aquí nos slides e ficar con unha idea geral, básica até, mas moito boa para ter noción de como está organizado o mapa vínico español, con todas as regións, principais denominacións de origen, principais castas, e a partir de aí, quais son os perfis de viños, quais son os perfis do viños que están máis na moda en España, ou por que o suceso dun perfil determinado, igual do que aquí acontece con cada región, que vamos ir ver un por un. Entón, primeira hora teoría, segunda hora práctica, prova de viños e depois o exame tipo test para receber un diploma de introdución aos viños de España, que sempre é bom si depois destas aulas van traballar como descansoes ou na restauración ou na hotelería, que supoño eu que é o objetivo. Non sei se alguén quer falar son todos da mesma turma, cual é o seu coñecemento dos viños de España. Pode alguén dar unha breve para eu saber con quen estou nesta aula? Obrigada. Nós tivemos muito pouco conhecimento. Nós tivemos aulas de biologia, sim, mas as aulas que tivemos sobre vinos de Espanha foi muito reduzido. Falámos algumas das regiões principais, algumas castas, mas não fomos a fundo. Sim. Acho que a informação que temos é muito superficial. Já deram uma aula. Perfeito. Ou seja, já tem uma... E foram todas esta turma. Sim, nós somos todos uma turma. Ok. Pois, é a escola de hotelería a João. E ao director porque grazas ao seu interese de dar a coñecer estes viños, e que estamos aquí, nin todas ten esta formación, mas as que ten, cando receben, gostan moito de ter, porque parece que non, mas España e Portugal, a pesar de estar aquí al lado unha da outra, sempre vivemos moito de costas, e en termos de viños é super interesante desde o punto de vista do coñecimento. En termos de vendas, non vamos vender moito os españois en Portugal, nin os portugueses en España, é unha realidade, porque temos moito viño, ambos os países,
e excedente até de produción, e entón cada un consume o seu propio, lóxicamente. Mas é verdade que en Portugal, que os viños de Portugal están a ter moito suceso, que ten moita qualidade de prezo é super boa, e en España, en termos de curiosidade, cada vez é maior, e os restaurantes Michelin están a querer ter na súa ementa nos seus menús non só os viños de Porto, os viños que antigamente tiña que estar unha referencia tal, mas agora já se fala de outras regións que antes non se falaba, como os viños do Down, viños de Bairrada, e entón, pronto, o traballo que está a facer en termos de marketing vini Portugal e os viños de Portugal en xeral, todos os elaboradores e produtores, mudou moitísimo nos últimos 10 anos e cada vez vai a máis. España está a tentar recuperar toda esta identidade que perdió un bocadiño no sentido de España, a pesar de estar aquí ao lado, xuntóse moito con esta globalización dos viños da Europa e non só, do resto do mundo, que adoptaron as castas estranxeiras, nomeadamente francesas, Cabernet Sauvignon, Merlot, Syrah, Chardonnay, Sauvignon Blanc, e entón tudo ficou un perfil así moito comercial para o turismo, mas perdeu identidade. Portugal non, Portugal, a ensalada nun canto da península ibérica e sin moito acceso ao resto durante moitos anos, o que fez foi preservar a súa identidade, as súas castas, e agora é unha máis-valía que ten Portugal en termos de sair ao mercado exterior e dizer, nós temos unha idea, somos diferentes, temos unha... Benvindos, como dice a Academia de Viños de Portugal, benvindos a un mundo de diferenza. Nós temos unha identidade que cada región ten a súa casta autóctone moito ben diferenciada uns dos outros. E España tamén ten, só que fica toda esa información moito máis confusão e agora están a tentar recuperar. Cando eu vou a tirar o curso técnico dos viños de Andalucía, non quero probar Cabernet Sauvignon, Merlot e Syrah, quero probar as castas autóctones, como vamos ver aquí nesta aula dos viños de Xerez, por exemplo, da Palomino, do Pedro Ximénez, castas que son tamén internacionalmente moito coñecidas, mas que se calhar non tiveron a oportunidade de probar, e é iso que queremos nesta aula. Entón, o que vamos probar é un branco albariño galego, que albariño é unha casta ibérica, a casta ibérica internacional por excelencia, e toda a xente aquí coñece perfeitamente como é un albariño, mas é verdade que há diferenzas entre os albariños españois e os albariños portugueses, vamos ver. Entón vamos probar un albariño galego das Rías Baixas, vamos probar a casta verdejo de Rueda, que non ten nada a ver con a verdello, por exemplo, da Madeira, e un blanco verdejo de Rueda, que pertence a Valladolid, que é Castela León. Entón vamos región por región, primeiro vamos por Galiza, depois vamos por Castela León e falamos de Rueda, e depois vamos a probar un cava que non deixa de ser un espumante de cualidade, mas que Cava fez unha coisa moito ben feita, que foi ter un nome propio para os seus espumantes de cualidade. É unha denominación de origen, mas na realidade non é a origen o importante. O importante é o método de elaboración, Sacanoas, método clásico de elaboración dos espumantes, e as castas. As castas tamén son moi importantes. Aí há unha teoloxía de Cava e vamos ver quais son e por que é feito. Vamos probar un cava e depois vamos pasar a probar os tintos. E vamos probar un Rioja. Evidentemente Rioja foi o máis coñecido depois durante o século XVII e XVIII. Xerez era igual do que os viños de Porto, tiña o comercio mundial, mas depois chegaron estes viños de corte Bordeaux, cando a filosera tiveron os franceses que descer até La Rioja para ter viño, e a partir de aí aparecen estes viños clásicos tintos que gañaron todo o mercado. E en España foi en La Rioja, mas tamén un dos enólogos de La Rioja foi para Ribera del Duero e aparece o Vega Sicilia, o tal Vega Sicilia,
que en España é como se aquí Barcabella, Duero, Douro, e entón os viños de Duero comezan a gañar moita fama internacional, agora mesmo, si callar, que están máis posicionados no mercado estrangeiro nos Estados Unidos, por exemplo, Ribera del Duero do que Rioja, ten un perfil así, os Ribera del Duero moito máis potente, carnoso, máis fruta, perfil, e Rioja é máis delicado, ten mellor acidez e tal. Vamos ver as diferenzas entre Rioja e Duero e depois vamos terminar vamos a Andalucía e terminamos con Jerez, con Xerés para un oloroso nesta ocasión, mas falamos de todos, entón, pronto. Vamos comezar con a presentación e primeiro un breve repaso de o que temos de diferente e o que temos de similar, non é? Por exemplo, como tiña dito, a pesar de estar aquí ao lado, os viños de Portugal son pouco conhecidos en España e viceversa. Vamos falar do que nos aproxima e do que nos afasta, mas podemos afirmar que temos unha identidade ibérica. En termos vitivinícolas tamén. Por exemplo, os viños brancos, se callar, son os menos parecidos con os viños portugueses. Os brancos en España tiveron un perfil así moito igual. Os brancos portugueses ten moita diversidade de perfis e a complicidade que ten, por exemplo, unha Verdejo de Rueda non ten nada a ver con mas ten unha identidade, mas a complicidade dos brancos españois é na Galiza. Por iso vamos comezar por un albariño con os viños verdes. Os viños de Ribeiro, de Treixadura e os viños de Rías Baixas de Albariño son moito parecidos con os viños verdes. Cando facemos unha proba cega, ás veces temos dificultades para saber se é español ou portugués. Como podemos saber? Os españois sempre tivemos un perfil de viños brancos máis maduros. Claro, somos un clima continental, aí xa temos a primeira diferenza. Portugal é atlántico, España é nomeadamente continental. Claro que Galiza é atlántica, Galiza é como se fose portuguesa e eles tamén se senten así, e os portugueses recoñecen aos galegos como irmãos moito máis do que o resto de España, mas por iso a complicidade destes viños brancos ao resto é moito diferente. Temos ese clima continental e temos máis graduación alcohólica, temos a madurez en máis. Os albariños galegos tiveron moito medo de ter exceso de acidez. Os portugueses nunca tiveron complexo con acidez. De facto, unha das grandes cualidades dos viños portugueses é a boa frescura, acidez atlántica, e isto que agora está na moda cada vez máis nos apreciadores do viño. Os españois están a perder o medo e deixan de facer a maloláctica, que era o que facían. Aquí toda a xente ten coñecimento de enoloxía, non é? Ten máis ou menos, se non perseveren algunha coisa, podemos aprofundar. Os españois están a comenzar a deixar de facer a maloláctica para gañar acidez nos seus brancos galegos. E aí, entón, depois dentro dos brancos de albariño temos dos perfis, os citrinos e os tropicais. E a gastronomía non ten nada a ver, é completamente diferente. Por exemplo, os citrinos da Soalleiro en Portugal, a Soalleiro en Portugal ten un perfil moito citrino e entón pode ir moito ben con pratos de bacallau, mas un albariño máis tropical, o bacallau non é a súa harmonización. Por iso tamén vamos ver cando probemos harmonizacións de viños españois. Os albariños, no caso de Pasos Señoráns, pertence, o albariño que vamos a falar é de Pazos Señoráns. Pazos Señoráns, non sei se coñecen, na Galiza, está aquí moito perto, en Pontevedra, e a Marisol Bueno, que é a enóloga fundadora de Pazos Señoráns, é unha adega super bonita, recomendo a visita. E eles son super simpáticos. Pois a Marisol é a presidente da denominación de origen Rías Baixas, é unha muller así, igual do que nos viños verdes agora está Dora Simoes, que tamén ten un perfil así super son mulleres moito coñecidas no sector do viño e pronto. Entón, para alén desta complicidade,
A Verdejo, xa dixemos que non ten nada a ver con a Verdeño da Madeira, por exemplo. A Verdejo ten unhas características que foi un grande suceso en España porque ten moito aroma, ten moita boca e máis, en termos económicos do mercado é máis barata do que a Albariño. Entón, cando vamos a restauración en Madrid, por exemplo, pedimos un viño branco e sempre preguntan Albariño ou Rueda, ou Albariño ou Verdejo. Agora, na próxima semana vamos ter unha actividade de Rueda, da denominación de origen Rueda, vai vir a Lisboa e vai vir al Corte Inglés. Vamos facer arintos de Bruselas con Verdejo de Rueda. Vamos facer aí unha actividade conjunta e a denominación de origen Rueda falaba comigo e dicía: oye Sara, queremos que na garrafeira del Corte Inglés poña que estes verdejos son de Rueda, que non son verdejos de... E eu digo, tens que comezar por dizer o que é a Verdejo e que Rueda é unha denominación de origen que ten Verdejo e que o resto do país tamén ten Verdejo, porque os portugueses nin ten por que saber iso, porque están con as súas castas que son moitas, Arinto, Cruzado, outras, e isto que eles non perceben que Verdejo de Rueda non esteja para o consumidor final perfeitamente aquí en Portugal como en España esclarecido. E eu acho que non sei o que asan, mas para mí que temos que comenzar por esa labor de dar a coñecer primeiro e saber onde que fica no mapa e tudo. Mas pronto, tamén cada un ás veces olla para o seu umbigo e se estás aquí nas dúas partes podes dar esas dicas a eles para a presentar mellor. Como unha vez que veio a Sicilia a facer unha presentación a Lisboa e unha persoa da equipa e non coñecía a Barcabella, non podes non coñecer a Barcabella cando é o viño ícono de Portugal e até agora está no mercado tipo 400 euros máis caro do que os Vegas Sicilias, que son topo da gama do Duero. Pois todas estas cousas é un camiño para dar a coñecer dunha parte e de outra. Os tintos, quais son as diferenzas fundamentais dos tintos? Os tintos portugueses son maestros no arte da mistura, os viños de lote, que ven da tradición de Porto e Douro, e os tintos españois son nomeadamente monovarietais. A casta Tempranillo ocupa quase o 90% da produción Tempranillo, que aquí é aragonés, tinta roriz, aragonés no sur, tinta roriz no norte, mas é verdade que é coñecida internacionalmente como Tempranillo. E isto é unha desventaxe para os viños de Portugal desa casta vender fora, porque o nome coñecido é Tempranillo. Por exemplo, Touriga Nacional, há moitas persoas aquí do sector que pensan que debería ser chamada Touriga Portuguesa, porque nacional de onde? Cando sais fora xa non sabes se pertence a que país pertence. Todo isto para exportación son batallas que se gañan ou se perden pronto. Mas entón, nós temos Tempranillo por todo o lado. Aquí tamén há Touriga, tinta roriz e aragonés por todo o lado, mas é verdade que tamén non é a casta que sella a principal. É a máis plantada, mas há moitas outras castas. E os viños portugueses, como ten estas castas autóctones, ten que comparar con as internacionais para facer a explicación, e ás veces se fala de que Encruzado é parecida con Chardonnay. Os meus alumnos españois dicen, cando proban a Encruzado, falan de que a Encruzado é parecida con a Godello. A Godello aquí sería como a Gouveio, e isto aquí para arrumar toda a información e probar e ver o que é parecido, o que non, mas é verdade que a Godello é como a Gouveio. A Godello, agora vamos ver, temos na Galiza e na ribera del Duero, na Mencía, no Bierzo, e no Bierzo tamén temos a Mencía, que é a Xaén, nos Trás os Montes, nomeadamente, e aí temos un enólogo que é Raúl Pérez, que faz moito traballo en Trás os Montes e en España. Entón, temos moitas cousas parecidas, temos castas que traballamos en un lado e outro, e cada vez há máis interación entre ambas as partes. E pronto, e tamén en termos de historia, a batalla gaña dos portugueses de 1756 ser a primeira rexión demarcada de viños de Douro, viños de Porto e Douro, e
Ribera del Duero, Duero-Douro, Ribera del Duero, a denominación de origen só foi reconocida en 1982, quer dizer, super joven, os viños son super antigos, porque xa é aquela historia da filosera que Marqués de Riscal e Marqués de Murrieta, os primeiros riojanos foron para a Ribera del Duero e criaron aquele viño ícono da Vega Sicilia, e todo isto pasaron ya 200 séculos, ou 200 anos máis. É verdade que a denominación de origen só foi en 1982 e as primeiras bases de denominación de origen vinícola do mundo en geral foi Douro, 1756. Entón aí notase moito o grande traballo que ten desenvolvido Douro, en termos de dar a coñecer os seus viños ao mundo. Os viños de Douro non ten nada a ver porque son viños de lote, porque ten multicastas, e os viños de Ribera del Duero son nomeadamente tempranillo, como já dixemos. España ten a maior extensión de viñedo, un perfil, e entón o que faz é exportar muitísimo e tamén está a gañar en termos de consumo, mas non ten nada a ver como Portugal. Portugal é o primer país consumidor europeo detrás do Vaticano, que tamén é considerado país, mas Portugal aí no ranking está sempre 4 ou 5 puntos por diante dos españois, e depois son os franceses, os italianos, e os españois aí o consumo aínda ten que aprender moito de por este traballo de por o viño na mesa, e tamén en termos de cualidade de prezo. Un jarro de viño da casa en Portugal sempre ten unha cualidade óptima e un prezo moito honesto. En España non é así tanto, mas é verdade que o viño por copos en Portugal agora está a ser un problema. Há viños por copo en Portugal que os españois, os meus amigos llegan e pensan que como un copo de viño normal pode costar así tipo 4 ou 5 euros o copo. E isto aquí en Portugal no turismo agora que está a acontecer moito, non sei aquí no Porto, mas en Lisboa cada vez isto va máis pronto. Entón, aí é verdade que en Madrid un copo de viño en 2,5 euros, 3, non é 4 ou 5 como aquí. O sea que estas cousas son diferentes nun país e outro. Pronto, entón, vamos para o mapa das regións e vamos pasar ya aquí, a partir de aquí vamos a ver os slides e a procurar dentro do mapa identificar o máis importante, porque non sei se eu pongo aquí ben ou me pongo aquí ou como facemos. Entón, regións. Aquí temos 3 horas para explicar tudo, mas as aulas da Academia de Viños de España, na Asociación de Descansores de Lisboa, de Portugal, que está en Lisboa, é unha semana. Entón vamos región por región, cada día dedicamos máis tempo a unha e por iso vamos resumir moito basicamente todas as zonas, mas para decorar o máis importante. Como xa teño dito, vamos comenzar pela Galiza, seguimos por Castela e León, Rioja, e así en función aos viños que vamos probar, Cataluña para os cavas, Madrid e Extremadura só vamos ver así, Castela-La Mancha só para saber, coñecer, e depois xa vamos probar os viños de Andalucía. Claro que tamén temos illas, Baleares e Canarias, mas os viños non super bons, non están aquí representados nesta aula de nivel de iniciación. E Alicante, Valencia, todo o Levante tamén ten un perfil máis mediterráneo que sería para coñecer, para aprofundar nunha próxima aula. Entón, vamos probar, como xa teño dito, un branco galego, un branco de Rueda, son Albariño, un Verdejo, un Cava, Duero, Rioja e Jerez. E aquí temos o mapa dos viños de España. Cando temos o mapa de Portugal, se ve tudo perfectamente, viños verdes, Down, Douro, Bairrada, Alentejo, ou seja, Lisboa, Setúbal. Aquí non dá para ver máis de 70 denominacións de origen e pronto, e é difícil ver, mas pronto. Se quiseren este mapa, posso enviar por email
para todos, para ter esta información de todo cuanto há. Nos vamos aquí resumir moito, como xa teño dito, e simplemente saber que temos viños de denominación de origen igual do que aquí. Temos viños o que sería o voso viño de mesa igual do que nós, mas o que sería o voso viño regional para non ser vino de la tierra. Vino de la tierra que ten super cualidade, ás veces non ten que ser denominación de origen para ter cualidade, mas por acima das denominacións de origen temos unha outra denominación que se chama viños de pago. Isto aquí en Portugal non existe, vino de pago. Os viños de pago son viños que o Marqués de Griñón en Castela-La Manxa, Marqués de Griñón, non sei se coñece, ele morreu agora polo COVID, gañou na Unión Europea a batalla de ser reconhecido por acima da categoría de denominación de origen unha outra que é viños de pago, e ven a ser como viños que as adegas son como unha especie de chateau no medio dunha viña perfeitamente boutique, seleccionada, con unha arquitectura especial e unhas características que facen que o viño teña unha grande cualidade. Por iso, cando vexan viño de pago, poden probar, porque é curioso os que están a facer por toda España. Há moitos na zona de Castela-La Manxa, algúns tamén na zona de Aragón, de Navarra, e pronto, tamén saber, depois vemos con Rioja, que cando en Portugal temos un viño reserva, non ten nada a ver con os viños que encontramos en España de crianza, reserva e gran reserva, que é en función ao tempo que pasan en madeira os viños, e iso vamos ver agora cando temos Rioja. Mas iso acontece con todos os tintos de España, porque foron regras herdadas da Rioja para falar desta diferenza entre crianza, reserva e gran reserva. E por iso os españois, cando ven a Portugal e ven un viño reserva, pensan que ten 36 meses de madeira e non ten nada a ver. Aquí reserva e cualidade non é moito diferente. Pronto. Variedades de España e Portugal, así máis importante. Portugal, como xa teño dito no inicio, gañou este reconhecimento internacional de ter moita identidade en termos as súas castas autóctones, máis de 250 castas, e España ten moitas, nomeadamente na Galicia tamén, porque é parecido con Portugal, mas como tamén arrancaron moitas para entrar na globalización dos viños das castas estranxeiras que non deixaban de ser francesas, de Cabernet, Merlot, Syrah e tal, aí perderan identidade. Ainda há, e há algunhas a recoñecer, como por exemplo a Verdejo, que vamos probar, Xarel-lo, Macabeo, Parellada tamén vamos probar, porque é a triloxía do Cava. Xarel-lo, Macabeo, Parellada son as castas brancas triloxía dos Cavas, e vamos ver como é que son. A Irene é a casta branca máis plantada en España, é unha casta así moito utilizada para os destilados, por exemplo, para os brandis de Jerez. Moscatel, a casta antiga, xunto con a Malvasía, que ven do Mediterráneo e que partilhamos tamén con Portugal. Albariño igual, Godello sería o uveio, Garnacha blanca, Garnacha é máis autóctone nosa, Palomino é a casta por excelencia dos viños de Xerez, Albillo é unha casta branca que se dá moito na zona de Madrid, por exemplo, nomeadamente, e en outros lugares. Hondarribia e Zuri, de onde que pode ser esta casta con este nome? Hondarribia e Zuri é unha casta branca do País Vasco, Hondarribia e Zuri. Pedro Ximénez é andaluza, esta casta tan doce que faz viños que ten até máis de 400 gramos de azúcar litro, isto aquí é 12 de máis, e o xerez seco, que ten menos de 5 gramos de azúcar litro, generosos secos, é seco de máis, ou seja, porque o paladar portugués está máis no patamar dos viños de Porto. Por iso os nosos xerezes, así para comenzar a degustar aquí, serían máis
tipo cream, estes blends feitos a moda británica, a demanda dos ingleses, que serían tipo 115, 140 gramas litro azúcar. Bon, depois temos en tintas, as malvasías ya partillamos con moscatel por causa da herenza mediterránica que en España, que en Portugal, as malvasías das Canarias e as malvasías da illa de Madeira. En tintas temos a Tempranillo, que tamén é aquí, a tinta Roriz de Aragonés, a Mencía, que sería a Jaén, a Mencía do Bierzo, a Jaén de Trás-os-Montes, e non só, Garnacha Tinta, nomeadamente no Priorat, os viños do Priorat de Garnacha Tinta é unha experiencia tamén para unha outra aula, son super recoñecidos en termos de cualidade. Agora estáse a celebrar Barcelona Wine Week, que está a ser un suceso para os viños españois e non só, porque é unha feira internacional e só que Cataluña ten tantas denominações de origen que xa é só un mundo dentro de en España cada rexión é como se fose un pequeno país con as súas características. Entón, as licorellas facen lembrar estes solos, este saón, este terroir de xisto que faz lembrar o Oso do Douro, está máis no Priorat con estas garnachas do que, por exemplo, en Duero, que non ten nada a ver. A paisaxe, cando mudamos de Douro para Duero, pasamos de Patrimonio Mundial da UNESCO este Douro subliñado do Miguel Borga para a llanura castellana de Ribera del Duero, que a paisaxe non ten así ese atractivo tan impresionante como aquí, mas os viños ten moita cualidade, moita profundidade, non ten nada a ver. E que Douro e Duero non ten nada a ver. Bon, e tamén temos outras castas que son interesantes de coñecer, por exemplo, mediterránicas, como a Bobal, a Monastrell. Estas dois están na zona de Valencia e Alicante, na zona de Levante. A Cariñena sería máis da zona de Aragón, dos viños de Aragón, para alén da Cariñena, que é menos coñecida, pois sería tamén as garnachas, as grenache e tinta de toro, non deixa de ser Tempranillo, só que é coñecido, Tempranillo ten moitos nomes en España. Aquí é tinta Roriz Aragonés, mas en España é Ul de Lebre na Cataluña, tinta de toro, tinta del País en Ribera del Duero, Tempranillo en Rioja e por aí para fora. Há moitos nomes para designar. E Trepat é catalán. Bon, aquí algunhas fontes de información oficial dos viños, igual para comparo porque así fica máis esclarecedor. Por exemplo, Wines of Portugal, para os meus alumnos españois é moito interesante entrar e visitar porque ten moita información, e tamén o Instituto da Viña e do Viño. Mas en España temos Foods and Wines from Spain do Instituto de Comercio Exterior Español, o ICEX. Eu quería que estas aulas fosen oficiais do Instituto de Comercio Exterior Español, mas por enquanto Portugal non foi un mercado para dedicar unha formación, e até para Vini Portugal, España tamén non é un mercado para dedicar un grande orçamento á formación. Só temos 8 aulas por ano e temos que escoller moito ben os lugares onde vamos a estar. Vamos ao Bosque Culinario de San Sebastián, vamos á Escola de Hotelería e Turismo de Barcelona, as máis importantes, Cámara de Madrid, claro, e pronto máis. Toda a información dos viños de España está moito ben explicada no Foods and Wines from Spain do Instituto de Comercio Exterior, do ICEX, e depois há unha página que é o Observatorio Español do Mercado do Vino, que ten unha información gratuita super boa, estadísticas, todo moito actualizado e gratuito. Algunos gratuitos, outros tamén de pago. Depois, se vamos de no turismo, Portugal ten as rexións moito ben organizadas aquí, Porto e Norte, Central Portugal, Santa Lisboa, Alentejo, Algarve. O mapa que tiñamos de turismo español estaba así localizado, nomeadamente, por exemplo, o turismo de La Rioja está moito ben organizado, ten un turismo moito evoluído, vamos ali e todas as adegas, ou quasi todas,
están abertas ao fin de semana tamén para, por exemplo, Aro, onde están Tondonia, Muga, Ramón Bilbao, que vamos probar depois. Estes ten un enoturismo super só a localidade é unha preciosidade e ten un turismo super ben organizado. Mas a outras zonas que ten moi grandes viños e que, por exemplo, vamos un fin de semana e é así máis difícil. En termos de enoturismo, para comenzar a coñecer España, tamén desde a miña empresa, eu teño unha empresa que se chama La Vida Ibérica. Dúas aulas, os viños de España e Portugal, mas tamén faço consultoría e tamén escribo na imprensa de viño en España e en Portugal. E entón facemos enoturismo e xa fui con grupos de portugueses a Xerés, porque Xerés é super bonito, é flamenco, é o sul, é Andalucía, é moito fácil de visitar o coñecido triángulo de Xerés, que sería Sanlúcar, el Puerto de Santa María e Jerez de la Frontera. Pasemos un fin de semana os tres e visitamos as principais adegas e é unha viaxe que, por acaso, o grupo de portugueses que veio comigo gostou moito. Agora, outras ideas de visitar con portugueses España para comezar a coñecer o enoturismo español podería ser La Rioja, fica moito longe, mas La Rioja está moito ben organizada en termos de enoturismo, e tamén Ribeira Sacra, que é aquí máis perto, xa na Galiza, con Castela e León. E pronto, estas son as que están así máis organizadas. Ribera del Duero tamén, mas non ten aquela paisaxe de Douro, e máis por coñecer aqueles viños así máis recoñecidos, e tamén porque ten restaurantes Michelin dentro das adegas, por exemplo, Ambivium, de Pago de Carraovejas, que está a gañar moitos premios agora, é interesante. Basili depois me pode contar que ele ten viaxado moito e visitado restaurantes e adegas. Sí. Alguma zona que recomendes das túas experiencias? A última que eu fui, neste caso, foi em Bierzo, que eu visitei está-me a falhar agora a memória, a adega, mas foi super tranquilo também, agendei, só liguei para lá, agendei a visita, fomos às vinhas, fizemos a visita toda à adega, foi a diretora comercial que esteve lá, porque os outros funcionários estavam de folga, mas ela disse: não te preocupes, estamos aqui. E provaste as mencias? E provei mencias, exatamente. Claro. Losada? Vinos da finca? Losada. Losada. Sí. Foi a Maria Aníbal. Que bom. Pois, entón pronto, en termos de naturismo tamén temos aí neste site The Wine Routes of Spain a información por se quiseren ir pela súa conta ou entón tamén posso deixar un cartón a quen quiser depois se quiseren facer unha visita, ter información da miña parte ou poden xa tomar nota. sara@lavidaiberica.com o meu email, sara@lavidaiberica.com. La Vida Ibérica é o nome da empresa, está en Lisboa. E depois, se quiseren publicar algo desta aula, poderían pôr un hashtag de Wines of Spain e de La Vida Ibérica para eu depois facer divulgación. Galicia, Castela e León, aquí teño dois mapas que son diferentes as imaxes, mas era a mellor maneira de ver que as principais denominações, todas as denominações de origen que partilhamos na región norte e que é a galega, e depois pegado xa a zona de Trás-os-Montes e por aí acima, continental, sería Castela e León con todas as denominações. Vamos ver máis en pormenor no próximo slide. E aquí xa comezamos por Galiza. E Galiza ten 5 denominações de origen. 5. Que son, para além de Rías Baixas que vamos probar o Albariño, temos Ribeiro, Ribeira Sacra, Valdeorras e Monterrey. Para coñecer cada región, vamos ligar a región a unha casta típica de cada zona. E entón, nas Rías Baixas temos, este sería unha paisaxe galega, pois aquele río así sería máis aquela zona da Ribeira Sacra e faz lembrar
o Douro, mesmo que o Douro é moito máis perpendicular e vertical, mas tamén temos aquí unha agricultura heroica, esta zona tamén que faz lembrar os viños verdes, porque a paisaxe é máis verde tamén en España, e estes sounds tan parecidos con a organización que temos no Douro portugués. Algúmas das adegas máis importantes galegas serían Pazo Señoráns, que trazemos o seu Albariño, Fillaboa, que está moito pegada a Portugal, está mesmo na fronteira, Fillaboa, un viño tamén de moita cualidade, Martín Codax, a máis grande e a máis coñecida, Terras Gauda, Laval, Palacio Fefiñanes, Eduardo Peña, esas todas son das Rías Baixas. Depois, Eduardo Peña, Viña Main, Viña Costeira, son das máis coñecidas de Ribeiro. Ribeiro sería outra casta, non sería xa Albariño, vamos ver agora. E de Valdeorras podemos falar de Rafael Palacios, porque tamén as Godellos de Valdeorra tiveron moito suceso e foron moito recoñecidas, e agora ainda esta adega destaca sobre todas. E depois temos en Ribeira Sacra Ronsel do Sil, por exemplo, como unha das máis importantes adegas a visitar, super bonita Ronsel do Sil en Ribeira Sacra, e aquela región que é así máis de cultura heroica. Entón, Galiza, para falar así de rasgos principais da región, estamos no noroeste peninsular, temos un clima marítimo atlántico, igual do que o portugués, as viñas diferentes altitudes, según orografía, alta pluviosidade, e a región onde máis sofre, 1300 milímetros por ano, hasta aquí veraos mornos e sellos de sol. As viñas son de cultura milenaria e por iso temos lagares rupestres, moitos lagares rupestres aínda na Galiza, e cultura milenaria, trusca, grega. Son minifundistas, igual que os viños verdes, temos moitos pequenas parcelas e é moito interesante coñecer os viños verdes, igual que os viños verdes artesanais, os viños galegos, a moitísimas adegas pequeninas con a súa produción artesanal super interesante de coñecer, como xa dixemos, a complexidade con os viños verdes portugueses, e nas regións galegas predominan nomeadamente as variedades brancas, que era a tal complexidade dos viños brancos galegos con Portugal. E vamos ver quais son. Entón, das Rías Baixas temos a Albariño, da Ribeiro temos a Traixadura, que tamén Traixadura é coñecida na zona dos viños verdes para os cupás. Ribeira Sacra temos unha tinta, a única región que vamos por en destaque non unha variedade branca, mas tinta, que sería Mencía, Ribeira Sacra Mencía, Valdeorras sería Godello e Monterrei sería Dona Branca. Dona Branca é menos coñecida, e até Monterrei a denominación de origen tamén é a menos coñecida, porque as outras julgo que xa ten ouvido falar das outras, de Rías Baixas, Ribeiro, Ribeira Sacra, Valdeorras. Todas estas son coñecidas, ou sí, máis ou menos, non é? Xa ouviron? Ou non? Ok. Entón, isto sería o máis importante da Galiza, e vamos para Castela e León. Castela e León temos moitas denominacións de origen, que están aquí todas. Ok, e estas son todas as denominacións de origen que ten Castela e León, mas vamos falar só das máis importantes en termos de ser recoñecidas internacionalmente, mesmo que há moita cualidade nestas que estaban antes menos coñecidas e que agora están cada vez a ser máis, e até porque nós, por exemplo, a Ribes del Duero está moito, temos a Ribes del Duero, a Ribes do Douro. En Portugal tamén existe esa denominación de origen, as Ribes do Douro están pegadas. Tamén os viños ás veces non falan linguas, quer dizer, a terra é a mesma, igual do que na Extremadura española. Cando están a facer agora os viños máis parecidos con os viños do Alentejo, están a gañar máis premios, porque já ten autorización para pôr nos viños da Extremadura española Touriga Nacional,
Trincadeira, algunhas castas portuguesas. E en vez de traballar con Cabernet Sauvignon, que está na França, que fica moito lonxe e que non amadurece así tamén como para ter as características propias que ten que ter unha Cabernet ou unha Chardonnay, é moito mellor sembrar castas que están a funcionar moito ben, a traballar moito ben, que pertencen a unha terra común, que é Alentejo, Extremadura. Por iso, a Ribes do Duero, a Ribes do Douro, tamén os españoles están a olhar moito para o traballo de viticultura de Portugal. E nestas zonas, nomeadamente, porque son regións fronteira, Tierras de León, Cebreros, Facienda, mas vamos centrar Sierra de Salamanca tamén, vamos falar só de Ribera del Duero, Toro, Bierzo, Figales e Rueda. Por que estas? Ribera del Duero é o Duero Douro. Toro, os viños de Toro tamén ten unha cualidade moito reconhecida e moita cualidade, e moito corpo, moita potencia, viños tintos moito carnosos, interesantes de coñecer, mas non deixan de ser feitos con a casta tempranillo tamén. Bierzo, porque temos a Mencía, que é parecida con a Xaén, porque temos aquí un perfil de viños diferente, máis delicado, menos materia colorante do que os outros, moito elegantes. Cigales é a terra e a región dos rosés, a excelencia. Igual do que temos moito rosé, en Portugal está quasi por todo o lado o rosé, mas en España temos rosés en Cigales e os rosés de Navarra. Os rosés de Navarra son como rosa, cor de rosa, goma de mascar, e os rosés de Cigales son como pele de cebola. Se percebe isto? Se pode dizer así, a cor? É unha cor así máis fraquiña, mas ten moita cualidade. E os verdejos de Rueda, por iso Rueda tamén é unha das denominacións máis importantes en Castela e León. Aquí temos unha paisaxe tamén moito interesante para visitar. Esta adega é Abadía Retuerta. Abadía Retuerta está en la Milla de Oro de Valladolid. Cuando vamos por acaso a unha feira en Valladolid, me parece, acho que en marzo, que todos os anos ten máis de 50% da participación portuguesa. Así todos os expositores son portugueses. E en Valladolid, é ali moi certo, en marzo. Ou seja, que tamén é interesante visitar Fine Valladolid. Ribera del Duero, esta é a Abadía Retuerta, que é un mosterio así románico, super bonito, e as viñas, e pertence a Milla de Oro. Por que? Porque a que se pode facer a visita con unha especie de convoio para non só pasar por Abadía Retuerta, mas tamén por Vega Sicilia e por todas estas máis coñecidas dali daquela zona. E pronto, o que ten a región é que concentra varias denominacións de orixe de renome en torno ao río Duero. Evidentemente o río faz unha parte importante en todas as principais denominacións de orixe do mundo, e aquí sería o noso Duero Douro, que ten a fosa aquí no Porto. Entón, por falar de Ribera del Duero así do máis importante, pois vamos dizer que Ribera del Duero está ao longo do percurso do río Duero e que ten, nomeadamente, percorre as cidades principais de Soria, Burgos e Valladolid. É un clima continental e é un clima extremo, moito frío no verán, ou seja, moito calor no verán, moito frío no inverno, igual do que Douro. Poca chuva, menos de 500 milímetros por ano, altitude até 800 metros e nomeadamente suelos calcáreos. Son viños moito frutados, corpulentos, de tinta tempranillo, que é a tinta país, que ocupa máis de 90% da produción. Para que os viños tintos sexan denominación de orixe Ribera del Duero, ten que ter máis de 75% de casta tempranillo para a legislación. España ten moitas leis, moitas regras. Os viños portugueses
ouven máis o viño, a cualidade e están moito máis libres os enólogos para elaborar. Os españois, por exemplo, aquí ten que ser máis de 75% de casta tempranillo para que sea Ribera del Duero tinto. E Cabernet Sauvignon, outras castas que ten estes viños son Cabernet Sauvignon, Merlot, Malbec, Garnacha, tinta e blanca, e albillo, en viñas bellas. Son máis de 8.300 productores, aproximadamente 250 adegas, e por iso se diz que o viño é o grande motor da economía local de Castela e León. Son viños de prestigio internacional, mesmo que é unha denominación de origen moi joven, de 1982, e Douro foi de 1766. Vega Sicilia, algunhas das adegas máis importantes: Vega Sicilia, Abadía Retuerta, Matarromera, Carra Ovejas, Protos, que coñecida, non é? Protos se vende aquí, Hacienda Monasterio, Finca Villacreces, Pérez Pascua, estas son así, están casi todas na Villa de Oro que vimos antes na fotografía. E agora vamos para outra denominación de origen de Castela e León, que está en Valladolid e que no sur de Valladolid e tamén percorre algunhas localidades de Segovia e Ávila, e pronto, é unha denominación de origen tamén bastante nova, de 1980, e temos aquí solos de areia e argila. Os de Ribera del Duero eran máis calcáreos, aquí temos solos de areia e argila, terras pobres, de materia orgánica, por iso os brancos ten máis concentración, perfumados, vamos ver agora, e o terroir, o carácter rueda, que vamos falar na semana no Corte Inglés, na sala de ámbito cultural do Corte Inglés de Lisboa. Vamos falar de arintos de Buselas e as verdejos de Rueda, e o carácter rueda é este terroir pedregoso, son pedras mesmo o terroir. E para alén da verdejo, está moito, 85% de verdejo ten que ser na denominación de origen Rueda, mas tamén há moita mistura a viños que están con dúas castas, que sería verdejo de Rueda e Sauvignon Blanc. Ten moito Sauvignon, igual que no Texo, há moitos arintos con Sauvignon nos viños do Texo. Pois aquí sería verdejo con Sauvignon Blanc tamén. E depois, Rueda nos sofás brancos, porque, por exemplo, Buselas, a arinta de Buselas é coñecida pelos viños brancos, mas Rueda mesmo, que os máis importantes son os brancos, mas tamén ten rosés e tintos. E temos tinta tempranillo, a Garnacha, e Cabernet Sauvignon e Merlot. E as categorías especiais como Gran Viño, viño de máis de 30 anos, e Rueda Pálido. Un Rueda Pálido, se probamos unha proba cegas así de viños internacionais para concursos así máis difíceis, moitas veces poen un Rueda Pálido porque parece un fortificado, pois parece ser moito con fino de Jerez, mas os finos son feitos con casta palomino e os Ruedas Pálidos son feitos con verdejo, mas son viños fortificados que ten este estallo biológico parecido aos finos con verdejo, e a casta verdejo é máis frutada do que a palomino, entón non chega a ser así unha sensación tan seca, e por aí podemos averiguar que se trata dun viño pálido de Rueda. É un viño moito especial. Algúnas das adegas máis importantes, Marqués de Riscal ten viños de Rueda, Naya, Ossian, Castelo Medina, Castelo de Dueña, José Pariente, Sam, e esta tamén que nos trouxemos, é super importante, que é Campo Elíseo de Belondrade e Lurton, ten super cualidade este viño, Campo Elíseo de Belondrade e Lurton. E por outro lado tamén trouxemos para que coñezan, porque están aquí a través de Sogrape, están a facer unha labor de distribuición en Portugal, Aura de Rueda, que é un verdejo tamén de moita cualidade, e está Sogrape, agora pertence a Sogrape, a Aura de Rueda. O sea, que temos un Rueda aquí xa quasi portugués. E pronto, de Rueda ya sería tudo. Agora xa vamos comezar a probar, mas só para terminar de falar dos primeiros brancos que vamos probar. Agora xa falaríamos das últimas 3 denominacións de origen importantes de Castela e León, que son
Bierzo, Toro e Cigales. En Bierzo, decorar que temos a tinta mencía, que se parece con as jaendos, que é a pasta de jaendos tras os montes. Tamén temos outras variedades, brancas, o godello, e algúns das adegas son do viño de Tares, Palacios, que Álvaro Palacios, que é un enólogo super importante español, e a origen da súa familia tamén ten nesta zona. Depois, Toro serían os viños de tinta de toro, que non deixa de ser tempranillo, mas son os viños con moita forza, e os máis importantes son Fariña, Tesolamonja, Numancia, San Román. Dentro dos viños de toro, por exemplo, San Román é un viño de pago que ten moitísima cualidade. Há pouco morreu Mario Saccanini, que foi tamén un dos enólogos así máis reconhecidos naquela zona, e que Toro está en Zamora, é outra cidade, e tamén inclui algúns municipios de Valladolid. Cigales está en Valladolid, no río Pisuerga, areias e argilas e calcarios son os suelos, e Cigales ten estes rosés que son máis fracos de cor, mas que ten moita delicadeza e moita cualidade, e por iso son coñecidos. Son rosés elaborados con 60% de tinta país. E unha das adegas de rosés de Cigales que elabora con moita cualidade, rosés de lágrimas se llaman, de bodegas Iriart. E xa iríamos a Cataluña, e Cataluña ten 12 denominações de origen. 12 denominações de origen, das quais, como vamos dividir Cataluña por cidades, temos 4 cidades, que son Girona, Barcelona, Tarragona e Lleida. Girona, Barcelona, Tarragona e Lérida. Ok, pois vamos falar de tres, dentro destas 12 denominações de origen, vamos falar de, para alén de Cava, que vamos probar un Cava, vamos falar de tres, unha por cidade importante. Priorat, en Tarragona, Penedés, en Barcelona, e Empordà, en Girona. Non sei se xa ouviron falar. Outra coisa interesante, se tivesen interese para alén de facer enoturismo, é que poden tirar a formacións así en inglés, máis internacionais, nomeadamente en Xerés, para tirar o curso de formador homologado dos viños de Xerés, e tamén tirar o curso de formador homologado Cava. E esta viaxe é moito bonita, eu xa teño feitos 2 e recomendo, porque estas viaxes son así tipo 3 días e percorrese moito ben aquela geografía, visitamos as adegas máis importantes. Por exemplo, dá para ver que Penedés é unha cuna de Cava, San Sadurní da Noia, e aí está o Instituto de Viño de Cava, e coñecer esta zona é moito bonito. Priorat é aquela zona dos solos de Licorellas. Licorellas é como Sistos, unha paisaxe espectacular, unha cultura tamén dos monges, como os monges de Cartusa, da adega Cartusa, ten unha historia común. Os viños ali de Escala Dei, Escala Coeli serían a Cartusa, Escala Dei sería nos viños do Priorat, nunha das adegas máis importantes. E Empordà en Girona, por dizer alguna das outras máis coñecidas. Mas pronto, vamos pasar aquí esta información de Cataluña e vamos ya para entrar en pormenor con os Cavas. Priorat, só por falar que Priorat temos Garnacha e Cariñena como algunhas das castas autóctones importantes, e algúns das adegas serían Álvaro Palacios, que ten viños como La Ermita, Les Terrases, Camins del Priorat, Clos Mogador, Torres, Adegas Torres, que Sogrape tamén comercializa os viños de Adegas Torres aquí en Portugal, Masdengil, Los Figueras e pronto. Álvaro Palacios, La Ermita, consiguió, porque ele teve unha educación francesa, e consegue vender os seus viños por máis de 5.000 euros garrafas. Son viños tamén íconos, e fez unha labor moito importante de posicionar en termos de cualidade de preço o viño español no mundo. E aquí nesta presentación temos algúns vídeos, mas non vamos ter tempo de ver. O que vamos ver depois é un vídeo de Xerés. Cando terminemos con as probas, vamos ver o vídeo de Xerés para decorar mellor
y cavas. Vamos con os cavas e vamos probar ya os 3 primeiros brancos e despois continuamos con as aulas teóricas para que non seja así tan... De facto, aso que xa pasamos unha hora, non foi? Sí, 10:30 así menos, justo unha hora, perfeito. Entón, cavas. En cavas temos é unha denominación de origen, mas isto cría confusión, porque non é a origen o importante de cava. O importante de cava é o método de elaboración, porque depois cava recoñeceu que há outros lugares de España que tamén ten este método de elaboración, esta cualidade, e entón temos aquí que cavas se facen en Cataluña, Aragón, País Vasco, Navarra, La Rioja, Valencia e Extremadura. Todas estas regións ten cava e son os espumantes ali se poden chamar cava. Há outros espumantes moito bons en España que non se poden chamar cava porque non están recoñecidas as regións. Pronto, sería así. Igual do que aquí os espumantes máis recoñecidos agora poderían ser Bairrada, tamén Tábora e Barosa, mas nomeadamente Bairrada está a elaborar moitos espumantes de cualidade e pronto, e son estas dos regións a que mas depois tamén temos espumantes noutras regións de Portugal que ten tamén moita cualidade, o mesmo que sellan estas as principais regións conhecidas. Cava desde 1975, as denominacións de origen españolas, como están a ver, son moito relativamente novas, ou seja, 1975 de cava, que xa ten unha tradición así e unha antigüedade pluricomunitaria, e para além destas regións temos dentro as cidades que serían Álava, Badajoz, Barcelona, Girona, La Rioja, Ceuta, Navarra, Tarragona, Valencia e Zaragoza. O municipio de Penedés, como falábamos antes, é o que de maior elaboración de cava en San Sadurní da Noia, que é onde está o Instituto del Cava, e el Consello Regulador de Villafranca del Penedés, que está en Barcelona. O solo non é relevante. O que é relevante é o método de elaboración. As pastas sí son relevantes. As pastas da triloxía cava serían Macabeo, Sarelo e Parellana, que é a triloxía básica do cava, e con este cupás, ou en cupás tamén con Chardonnay e Subirá Farén tamén se pode autorizar para elaborar cava. Há moitos cavas que ten Chardonnay. E pronto, e a cavas rosés tamén, e con uvas tintas que serían Garnacha, Monastrell, Trepat e Pinot Noir. O que temos que saber de cavas máis importante? Pois que temos diferentes tipos de cava que serían Brut Natur, Brut, mas isto é igual aquí, nos espumantes de cualidade que temos Brut Natur, Extra Brut, Brut, Extra Seco, Seco, Semiseco e Doce. E ten a ver con os gramos de azúcar litro. Cando temos un Brut Natur, a diferenza entre un Brut Natur e un Brut sería que o Brut Natur non ten adición de azúcar e que o Brut, sí, o Extra Brut ten menos de 6 gramos e o Brut ten menos de 12 gramos, que serían en termos de cualidade os máis recoñecidos, mesmo que para un paladar menos educado en viños, si callar ten preferencia pero doses, semidoses e pronto, se venden moito ben tamén este tipo de cavas con baixo azúcar. Mas pronto, un Brut Natur, nos procuramos facer denominación de origen cava foi os cavas para estas aulas, procuramos traer sempre un Brut, un Extra Brut para dar esta cualidade de cava seco e recoñecer mellor esta triloxía de Macabeo, Sarelo, Parellana. Entón, aquí xa temos falado das uvas máis importantes de branco e agora vamos ver a que saben e para iso vamos comenzar a probar. Vamos a abrir as garrafas de branco de albariño. ¿Cuántos copos temos? 3, entón vamos a probar. O primeiro, o albariño, o verdejo. Como non somos moitos, vamos tentar probar desta garrafa todos, porque, por exemplo, de verdejo trouxe dúas diferentes e quería que probaran as dúas, se for posible, para ver 2 verdejos diferentes. Albariño é o mesmo, é Café Señora, por iso, se unha garrafa chega para todos, se nós usamos a outra.
Podrían probar tamén este, mas este non é só verdejo, porque este ten verdejo con sauvignon blanc. E entón, para coñecer a casta verdejo, o que ten na mesa é un dos mellores, que é o Aura de Bodegas Ogrape. Por iso, vamos falar da verdejo con o que ten. Este deixamos e ten o Paso Señorás, Alvariño, verdejo, Aura e cava. Sí, falta este. Depois o cava, olla, o cava tamén temos que ollar para a bolla. Isto depois vai desaparecer e é bom, así que se resen servido, ollar para a bolla, como é que está, si este é un Brut Natur, e xa dixemos que un Brut Natur era, qual é a diferenza entre un Brut Natur e un Brut? Un no ten adición de azúcar e o outro ten. Menos de 6 si é extra brut, menos de 12 si é brut. Pronto, aquí temos un Brut Natur, ou seja, o máis seco da gama. E un grande reserva, ou seja, este teve até 5 anos de método Champanois, en rima, moito envellecimento e por iso xa le mete en nariz unha cualidade. Entón, vamos a ir a los 3 copos e vamos a ver os 3 perfis de niños que temos aquí. E aquí temos, para decorar mellor os perfis, vamos a ollar para o ecrán, para os slides, porque estas son 3 castas brancas e aquí temos un albariño, e un albariño é sempre, non é sempre moito citrino, ás veces é tropical, como dixemos no inicio, mas é sempre moito fresco, ten moito boa acidez, e entón, como ten moito boa acidez, unha das primeiras cosas que notamos en nariz é a vista e a cor amarelo limón, mas en nariz tamén temos estas notas de limón e tamén temos notas herbáceas e de flores brancas. Isto é moito do albariño, esta flor de jasmín, de laranxeira, porque tamén nos perfis máis citrinos temos esta flor de laranxeira, mas tamén podemos ter un perfil máis tropical e entón xa aparecen aí estas piñas, toranxas, fruta de carozo, pésego, e o que temos nun albariño sempre é moita mineralidade, pero xa. E não é assim muito. Como é que vai dizer? Não, não é assim, não fica assim muito tempo. Suave. É curto. Pelo menos com o que nós temos vindo aqui, é mesmo curto e muito suave. É suave. O que acha? Acha moito diferente este albariño español dun albariño portugués? Sí. Se tivesen que probar a cegas, sabían que era español ou portugués ou non? É máis difícil, mas temos un perfil que corresponde a esta casta que é moito portuguesa e moito coñecida. Non estamos a probar unha coisa diferente porque é unha casta ibérica. Mas aquí xa vamos a probar unha coisa diferente porque só existe en España, que é a verdejo de Rueda. E non é a verdello de Portugal, non ten nada a ver, son dúas castas diferentes. A verdejo de Rueda temos aquí outro perfil, un albariño, podíamos armonizar con sushi ou con polvo galega, claro. A verdejo de Rueda podemos armonizar con moitas coisas, aquí propomos así con saladas de queixo fresco e salmón fumado, mas pode ser dependendo do estaxo, e as ruedas poden estallar en borras finas, poden ter moito envellecimento en madeira. Este é un rueda Soben de 2021, lindima nocturna, aura, e pronto, e aquí temos as notas de rueda que serían esta cor máis amarelo claro, estes aromas florais no nariz. Aquí xa temos un perfil que se seguiramos iríamos por algún branco portugués ou non? É diferente, non é? Temos aromas florais, temos masá, pera, isto é moito dos brancos tamén, estos aromas de frutas, de masá, de pera. Mas temos unha característica que ten rueda, que é o que faz así a diferenza de cualidade, que son estas notas de anís, anisadas. O rueda ten unhas notas anisadas
que dá moita elegancia. E tamén ten funso, ten moito funso. Alguma coisiña de louro e feno. Estos verdejos de rueda ten funso, louro, feno e anís. E é isto o que faz a diferenza no rueda. Para além de que son florais e frutais no nariz, son fragantes no nariz e na boca. Na boca é moito agradável, é moito gastronómico, dá para tomar sozinho ou armonizar con moito tipo de gastronomía. Este é un jove e os preços das ruedas son moito máis competitivos do que os albariños en España, por iso véndese moito ben a verdejo de rueda, que ten nariz, ten boca, ten cualidades e ten moito bon preço. E agora vamos con a tecnoloxía do cava. Aquí temos 3 castas, que son Macabeo, Sarelo e Parellada. Vamos a ir algo, ya vimos aquí as bollas que non deixan de aparecer, porque claro, isto ten un estallo moito prolongado e un grande reserva e notase a cualidade. E no nariz xa notamos estas notas até evolutivas, de ter tido moito estallo. É un cava que para nós ten moita cualidade, non sabemos a que adega pertence porque o Consello Regulador sempre põe no rótulo cual é a tipoloxía de cava, mas non a cual adega porque cada ano se escolle un que represente o perfil. E aquí temos un perfil de alta cualidade que pode ser Bodegas Torelló, Jovei Camps, italiano máis coñecido, grande reserva da familia, se vende no Corte Inglés e ten moita cualidade, ese cava. Bon, entón, aquí temos Macabeo, Sarelo e Parellada. Macabeo sempre ten notas e perfume. A Macabeo é moito perfumada e ten unha certa dosura. E depois a Sarelo ten máis corpo e máis estructura que vai gañar en boca o cava e que é importante por iso misturar con Sarelo. E Parellada é a que dá a finura, é como a Parellada, eles falan de que é como unha danzarina, ten moita fragancia, finura e frescura, a Parellada. Por eso estas 3 castas son importantes para dar a complexidade a un cava. E un cava o que ten en nariz? Ten naranja, ten limón, ten masá, mas tamén ten, en termos de evolución, uns aromas máis a bróculo, frutos secos, torrados, igual do que os viños fortificados, estes frutos secos no nariz, este bróculo e tamén aromas de limón, de naranja, de torrados, sí, queremos, e depois en boca o que temos con esta bolla e con este tallo é complexidade e cremosidade, é fundente. Vamos ver. Mas o que temos tamén nun cava é moita fruta, comparado con un espumante portugués. Non temos tanta acidez, temos como máis corpo en boca, máis fruta, máis... Están a ver a diferenza? O sea, non parece un cava, non parece un espumante portugués, notase que é outra coisa, que é máis mediterránico, que é menos atlántico. No final é iso, estamos no Mediterráneo, non ten nada a ver. Entón, pronto, como foi a experiencia? Gostaron da diferenza, se recoñece a diferenza entre un espumante portugués e un espumante español e un verdejo de rueda que é un branco diferente, 2 brancos portugueses. Eu, por exemplo, nas aulas de Portugal poño albariño tamén, de novo, depois encruzado e depois arinto, depois arinto e depois encruzado. E claro, un arinto no nariz e na boca comparado con un encruzado tamén non ten nada a ver. Por iso é interesante comezar con 3 perfis diferentes de brancos, porque un cava non deixa de ser un viño branco, só que ten dupla fermentación e notas máis evolutivas. Mas para ser viños jovens, estes albariño e este rueda, verdejo,
son viños que ten unha complexidade, para ser brancos, son viños que ten unha complexidade, son viños moito gastronómicos. Este cava, por exemplo, aquí propomos armonizar con arroz indio, con frutos secos e con ruivo, sensible e canela. Por qué? Por todas estas notas dos frutos secos, dos bróculos, destas notas evolutivas deste cava. É moito gastronómico e até cando facemos o curso de formador homologado de cava, que facemos toda a refeição con cava desde inicio a fin, por exemplo, un grande reserva iría para o prato principal, acompaña moito ben. Os espumantes acompañan moito ben as refeições, porque son así moito leveciños, até é moito interesante facer unha refeição toda con espumante, desde o inicio máis home até máis complexo. E há un espumante para cada prato, até para as sobremesas. Este, por exemplo, iría moito ben tamén con alguna sobremesa, que son así como máis profundos, máis complexos. Bom, non sei se gostaron da cualidade. A mí nos hacen e tamén temos, sí, só que menos, sí, porque a filoloxía do cava é unha cabeza relocalizada e entón son os máis, mas tamén hai espumantes limpos. Pronto, e entón vamos a continuar. Temos que ver máis cousas. Dentro dos viños tintos temos que falar de La Rioja. E La Rioja xa vemos no mapa que estamos a percorrer o mapa. Ya vimos Galicia, Castela e León, e falamos da Cataluña por causa dos cavas, e agora vamos para o clima continental, más de serra, La Rioja, Sierra Cantabria. E aquí dentro de La Rioja, que tamén está pegado a Aragón e a Navarra. En Navarra era o Procés e Aragón eran tamén os tintos de Cariñena e de Garnacha. En La Rioja temos nomeadamente Tempranillo e temos a fama de La Rioja, claro. E entón, dentro de La Rioja temos Rioja Alta, Rioja Baja e Rioja Alavesa. Cualidade, en termos de cualidade, Rioja Alta e Rioja Alavesa son os que ten máis cualidade, porque son os que ten máis frescura, están máis na serra, ten máis altitude, as viñas e ten máis cualidade recoñecida. Nós temos estas tres subzonas dentro de La Rioja. E temos que falar de La Rioja. Esta sería unha das adegas que xa recoñecen cual é. Esta adega é moito recoñecida así de arquitectura porque é Marqués de Riscal e foi Frank Gehry que fez esta e pasamos vamos moitas veces cando vamos a estas enoturismos de autocarro, pasamos pela rúa, pela estrada e vemos aí pegada a estrada a autovía esta adega Marqués de Riscal. Outros riojas importantes reconocidos mundialmente son Murrieta, Tondonia, Azpilicueta, Vizcañas, Ramón Bilbao, Martínez de la Cuesta, Valenciso, Contador e Juan Carlos Sancha. Son algúns dos meus favoritos tamén e de moitísima cualidade. Mas Ramón Bilbao está a vender tamén en Portugal e trouxemos un crianza 2018 e máis de autor, sería máis de autor, unha edición limitada e este se vende en Portugal, Ramón Bilbao e pronto, e ten moitísima cualidade, están en Aro, unha adega super bonita para visitar e trouxemos dois porque La Rioja vamos ver que está sometido a estas regras así tan estrictas das quais todos os viños pintos de estallo español heredan que se é crianza ten que ter un determinado tempo en madeira, se é reserva e se é grande reserva e por iso vamos ver un clásico Rioja na categoría de crianza 24 meses de estallo sendo de 6 a 12 mínimo en madeira e o resto en garrafa, mas un crianza ten que ter 24 meses de estallo e o máis descontraído, o máis descomplicado. Ramón Bilbao diz edición limitada
algúns dicen viño de autor, mas o que queren dicer é fuximos as regras de tanto estaxo e madeira para dar ao viño o que precisa, o que está a pedir, a madeira que está a pedir, e non máis, non ten que ser sempre estas reglas tan estrictas que ás veces a madeira o que faz é estragar o viño, e até cando estamos en probas aquí en Portugal eu non vi dizer parece un viño español porque ten moita madeira. Entón, a tintos en España que ten madeira de máis, e estamos a dar máis frescura aos viños en xeral, internacionalmente, por iso tanta madeira nin sempre é bom. Ás veces sí, ás veces dá moita cualidade e son viños así para grandes refeições ou para momentos especiais, mas un crianza máis descontraído e dá para ver xa a tipicidade dun Rioja. Por iso aquí temos la Rioja outra vez o mapa e aquí as variedades e aquí termos xerais vamos falar que la Rioja, o que temos que contar de la Rioja? La Rioja tamén é pluricomunitaria porque temos viños de la Rioja en 3 comunidades, en La Rioja, en Álava e en Navarra, a viños de la Rioja, dependendo que estean en Rioja Alta, Baja ou Alavesa. E depois tamén temos outra denominación en Rioja que é Cava, porque xa dixemos que Cava era pluricomunitaria e que Cava se había en La Rioja, en Aragón, en Extremadura, en varias regións. Agora, de o que é Rioja, o que é iso? Para além de ter denominacións de origen, temos 2 denominacións de origen calificadas. O que quer dizer isto? Para ser unha denominación de origen calificada, ten que ter tido como mínimo 10 anos a ser recoñecida como denominación de origen de cualidade, mínimo 10 anos. Depois, ten que ter toda a produción de viño engarrafada, no a granel, que tudo engarrafado, nestas 2 denominacións de origen calificadas que hai en España. A primeira foi Rioja e depois a outra denominación de origen calificada que é unha legislación para dar identidade, sería Priorat. O sea, temos 2 denominacións de origen calificadas, Rioja e Priorat, ok? E isto sería para ver Rioja. Agora vamos ver quais son as variedades. Deixo aquí estes slides con as variedades que poden olhar para ele e vamos decorar o que se pasa cando é crianza, reserva e gran reserva. Más pronto é moito fácil. Ya temos dito que crianza sería 24 meses, sendo de 6 a 12 meses de estallo en madeira e o resto en garrafa, en barrís de carballo e o resto en garrafa. En cuanto aos tintos, non vamos falar dos brancos e dos rosés, porque senón é moita información. Agora con saber que crianza é 24 meses, chega. Reserva 36 meses, serían entón 3 anos, 12 meses de barril de carballo e o restante na garrafa. Grande reserva serían 5 anos, serían mínimo 24 meses en barrís de carballo e o resto iría para estallo en garrafa. Grande reserva. Cando medimos un grande reserva? Cando queremos un Rioja máis aprofundado, con polexo estructurado para estas grandes refeições así máis cárnicas. Un crianza podemos tomar sosiño así por copos na calle Laurel en Logroño, ou podemos tomar con refeições así máis lixeiras, e un reserva iría moito ben, por exemplo, con queixos curados ou con carnes debelladas. Pronto, ten moita cualidade todos eles, mas non deixan de ser o perfil de Rioja clásico. E agora vamos coñecer os 2 perfis, o máis moderno, o máis clásico e o máis moderno. Dos viños de Ribera del Duero que vamos probar a seguir, vamos probar un Ribera del Duero que estamos a comercializar aquí no Porto, que sería un Ribera del Duero moito gastronómico para cualquier momento, para cualquier refeição, e sería un roble. Dentro das categorías de estallo temos tamén un que se chama roble, que é máis fraco do que un crianza, que dice, ten menos tempo de madeira do que un crianza. Entón vamos probar un Rioja crianza e un Ribera del Duero roble. Este Ribera del Duero roble pertence a Bodegas Barbadillo, que vamos comezar a comercializar agora no Porto e tamén en Lisboa e o Vega Real. Vamos ver se gostan e depois vamos terminar con un Xerés.
e un Xerés vamos probar un oloroso. Mas depois vamos ver o vídeo de Xerés e vamos comezar agora a probar estes dois tintos para ver a diferenza entre un Rioja e un Duero. Principais variedades de castas en Rioja, as tintas serían Tempranillo, Garnacha, Graciano e Mazuelo e Maturana tinta. A Graciano a moito pouca, mas non, a Graciano era esta tal que el bispato gostaba porque tiña Graciano é de gracia, é de grasa, é moito viva, ten moito boa acidez e ele gostaba porque ten estas notas características tamén con agave. Depois temos a Mazuelo e a Maturana tinta. En brancas temos Viura, Malvasía, Garnacha blanca, Tempranillo blanco, Maturana blanca, Togontés, Verdejo, Chardonnay e Sauvignon blanco. E que máis? E agora, como vamos probar Tempranillo, deixo aquí os slides con a tipicidade de Tempranillo, variedade de tinta por excelencia de España, mas non só, tamén temos outras variedades mediterránicas como son moito boas e moito recoñecidas. Por exemplo, na feira Promain, na Alemanha, cando fui con unha adega do Mediterráneo, da zona de Alicante, que eles ten Monastrell, os alemáns, por exemplo, adoraban a Monastrell, é moita máis coñecida fora do que dentro do país, mas son variedades así mediterránicas, máis gradosa alcohólica, máis fruta, máis corpo, máis cárnicas. Por cárnicas non existe en portugués, mas por se percebe. Carnudas. Como? Carnudas. Carnudas, obrigada, iso, é verdade. Bom, entón, pronto, vamos probar a Tempranillo, tamén temos a Garnacha, o Xenodá para esta sesión, mas as Garnachas era interesante probar as Garnachas de Aragón, Priorat e Madrid. E as mediterránicas do Levante, Monastrell e Bogán. E pronto, Tempranillo pois va moito ben con todo, nomeadamente con carnes, claro. Entón, vamos a abrir crianza, Rioja clásico, Rioja moderno, Ribera del Duero. Vamos a probar os tres. Empezamos con tres tipos de Tempranillo, dois pertencen a Rioja e un a Duero. É a mesma casta, son dúas tipologías, Rioja e Duero, e dentro de Rioja temos un Rioja clásico e un Rioja moderno. Un Rioja que fuxe as regras, que é o moderno, e un Rioja clásico que ten 24 meses de estallo porque pertence á categoría crianza. E a partir de aí, eso, ver como se comporta a casta palomino, o Tempranillo, disculpe. Claro que cada adega elabora de unha maneira, por exemplo, Vega Real, Roble, Ribera del Duero, Roble, é menos tempo do que un crianza. Este, por exemplo, ten 3 meses de estallo en madeira, este Ribera del Duero. Mas este é o último que vamos probar. Entón, vou falar primeiro do Ramón Bilbao crianza, ya sabemos que son 24 meses e que é da casta Tempranillo. E pronto, e está en Aro, entón está en unha zona de super cualidade dos viños de Río. Depois este Fillo de Regras, quer dizer, non interesa si é crianza, reserva ou gran reserva, mas por acaso este é unha edición limitada de 2018 e bom, aquí tamén é un contrarrótulo moito comercial que non fala de nada en especial, nomeadamente en termos de elaboración do viño. Entón vamos ver Rioja clásico e Rioja moderno, casta Tempranillo. Como é unha casta Tempranillo? Unha casta Tempranillo son frutas vermellas, frutas pretas, morangos, beixa, ameixa, grosella, amora, dependendo da zona onde é plantado, da altitude, das viñas, do terroir, dependendo de moitas cousas, do clima, dá uns aromas máis ou menos. Flores silvestres, chocolate e alcasús son, por exemplo, alcasús para min é a nota máis a destacar nunha Tempranillo é alcasús ou masculino ou femenino. O alcasús. Ok. El regaliz. O alcasús. Aquí está a tinta máis plantada en España, la Tempranillo e pronto, vamos. E agora vamos para un que se callar deberíamos de probar primeiro porque é Roble, quer dizer, ten menos estallo e ten menos forza do que Ramón Bilbao. É a casta Tempranillo,
É un viño de Ribera del Duero, moito gastronómico, mas moito fácil de beber. É descontraído, tamén dá para tomar por copo, vamos ver como que está. Es un tempranillo de la Ribera del Duero. Este tempranillo é roble, quer dizer que ten só de 3 meses de estallo en madeira por dar alguna profundidade, vas a riberas del Duero super aprofundados, super intensos. Este non é un exemplo para iso. Este é un exemplo para probar un Ribera del Duero, un tinto por copo descontraído, máis que ten esta casta, ten esta tipicidade, ten estas notas máis diferentes de Rioja, si callar menos acidez, non sei o que asas. É máis fácil, é que na comparativa pode até que perca porque está o último e é o máis descontraído de todos. Entón perde forza, aso, non sei, o que asan. Mas é bom, non sei, é para así para tomar por copos, é un viño de Ribera del Duero, é fácil e cualidade de preço é moito representativo tamén. Ribera del Duero já faz lembrar um bocado alguns perfis de Douro mesmo, também? Sim. Alguns. Beira Interior também. Alguns perfis da Beira Interior trabalham aqui da origem 100% e não envelhecem muito o vinho, faz lembrar um bocadinho, tem semelhanças. Pois, eu fiz. Sim, está com colheita, digamos. Há pouco estive na Beira Interior e gostei muitísimo dos rufetes que están a facer ali. Os rufetes, por exemplo, da adega Casas Altas. E este rufete é partilhado Salamanca con Beira Interior. O rufete é unha casta moito coñecida en Salamanca, en España. E na Beira Interior tamén. Agora están a elaborar grandes rufetes. E non temos falado dela porque tamén non é así, pertence xa como a outro nivel. Entón agora vou ver se teño ajuda para pôr aquí. Castela-La Manxa ten moitas denominacións de origen e ten o que tiñamos falado dos viños de pago. Todos estes son viños de pago e pronto, por exemplo, o dominio de Valdecusa é un dos viños de pago máis coñecidos en España, só para saber, só para decorar. Sí, e para ter este triángulo que quer dizer que o viño de pago está por acima da denominación de origen e de DOCAP cualificada, ou seja, sería na pirámide das cualidades sería viño de pago, denominación de origen cualificada, que son Rioja e Priorat. Depois serían denominacións de origen, que son todas estas que estamos a ver. Depois sería viño de la tierra, que é o voso viño regional. E depois o último, viño de mesa. Mas há grandes viños de la tierra tamén. E agora vamos a Andalucía. Andalucía. Olla, este mapa vou ter que mudar, porque IGP, Granada agora é denominación de origen. O sea, aquí este mapa está antigo, porque Granada es denominación de origen, más pronto. Condado de Huelva, Manzanilla, Jerez, Málaga, Montilla Moriles, Jaén, Almería, Andalucía, no sur de España. Y aquí quería eu proyectar ese vídeo, mas no sé cómo pasar a la mesa. Vamos a ver un vídeo de cómo son las tipologías del viño de Jerez, cómo se proba, está en inglés. Y después vamos a probar oloroso. Hello, and welcome to this sherry wine tasting. Join us for the next few minutes and discover why these wines are just as amazing as they are extraordinary. Are you ready? First of all, pour all 6 wines and arrange them in the order indicated on your tasting mat. We suggest you use thin glass white wine stemware for this tasting. Wine tasting has 4 phases. The visual phase, in which we analyze all the features that are perceptible to the eye, such as color, brightness, and density. The olfactory phase, in which we smell the wine in order to name the sensations we perceive on the nose, such as flowers, fruits, wood, or spices. The tasting phase, which, in addition to perceiving the 4 basic flavors, sweet,
salty, sour, and bitter, the tactile features are also important. The temperature, the body, and astringency of the wine. The retronasal phase, or finish. After swallowing wine, some of its volatile components evaporate and return to the nasal region. Sherry wines, you will notice, have a very long finish rich in nuances. Let's start with Manzanilla. What do you know about this kind of wine? Before tasting it, here are a few details to keep in mind. It's made from Palomino grapes. It's aged following a system known as Criaderas y Solera in San Luca de Barrameda. Manzanilla ages under a layer of yeast called Velo de Flor. Now observe the wine without swirling it. Observe its color, a straw yellow to a very pale golden shade. When you swirl it, you'll see how it glimmers brightly and is light in texture, barely forming tears on the glass. Manzanilla is sharp on the nose and displays hints of baked goods, almonds, flowers. On the palate, Manzanilla is very dry and fresh, with low acidity and an elegant touch of bitterness. Now it's time to enjoy it. Here are a few tips to follow. Serve Manzanilla well chilled, between 6 and 8 degrees centigrade. This wine is made by the sea, so it pairs perfectly with fish and seafood, fried, grilled, stewed, or with rice. Due to its low acidity, Manzanilla is ideal with cold soups like gazpacho or ajo blanco, or with salads and marinades. Our next wine is Fino. Fino is made with Palomino grapes, and just like Manzanilla, is protected from any contact with oxygen while it ages under the Velo de Flor. Its bright color ranges from straw yellow to pale gold. It has a sharp aroma, with hints of yeast, almonds, and grassy notes. Tasting it, you'll notice that it's extremely dry, yet fresh and delicate, with a finish full of almond and saline notes. The best way to enjoy a glass of Fino is to serve it well chilled, between 6 and 8 degrees centigrade. It's perfect with tapas, cleansing the palate with every sip. Try it with Iberian ham or other cured meats, and with salt-cured appetizers like olives, or with fish and seafood. Now let's move on and taste an Amontillado. Amontillado is a very special wine, also made entirely from Palomino grapes. Just like Fino and Manzanilla, this wine has also been aged under Velo de Flor, but in a later phase is exposed to air, known as oxidative aging. The first thing that attracts our attention is its color, ranging from amber to topaz, at times with a touch of mahogany or orange-colored hues. On the nose, you'll find it intense, with hints of yeast from aging under Velo de Flor, along with other aromas like hazelnut and seasoned wood from the oxidative aging phase. On the palate, Amontillado displays enormous complexity. It's dry and warm, with a balanced acidity and a very long finish, reminiscent of rich wood and nuts. Amontillado should be served cool, around 12 degrees. You'll be surprised how well it pairs with dishes that other wines would never be capable of matching. Smoked products, game, spicy stews or vegetable dishes like asparagus, wild mushrooms, or artichokes. Now it's time to taste an Oloroso. Made from Palomino grapes, Oloroso is aged by oxidative means only, so grape alcohol is added until it reaches 17% by volume, causing the layer of yeast to disappear and thus exposed to air. This contact with oxygen is what gives Oloroso its intense amber or mahogany color. On the nose, it's powerful and complex. Notes of rich wood and spices mingle with nuts, tobacco, and leather. It's absolutely brimming with nuances that come together in the most harmonious way. On the palate, Oloroso is warm, intense, and full-bodied. Although dry, its glycerin content gives it a very pleasant mouthfeel and a prolonged aftertaste, which brings back notes of rich wood, leather, and nuts. The best way to enjoy
Oloroso at around 12 degrees centigrade and paired with dishes that compare in intensity. Mature cheeses, game, stews, particularly those made with gelatinous cuts of meat such as oxtail or pork cheeks. Our next wine is cream. Made from a blend of Oloroso and Pedro Ximénez, which is why it's also known as Sweet Oloroso. It has a beautiful mahogany color with orange reflections. When you swirl it, you'll notice it's dense due to its sugar content. On the nose, the typical aromas of Oloroso appear. Rich wood, nuts, but also the unmistakable notes of raisins that Pedro Ximénez brings, and then an interesting layer of citrus notes, like orange peel. Cream has a silky, smooth mouthfeel, with a very balanced, not overpowering sweetness and a nice, long aftertaste. Served between 10 and 12 degrees centigrade, cream pairs deliciously with foie gras, spicy food or cheese, or alongside very sweet desserts. It's also spectacular as an aperitif, served on the rocks and garnished with a slice of orange. And now the king of all natural sweet wines, Pedro Ximénez. It's made from grapes of the same name. These are sun-dried to concentrate their sugar content and then aged following the criaderas y solera system. Pedro Ximénez has a lovely dark mahogany color, at times almost ebony, which makes it hard to believe that this wine actually comes from a white grape. In the center of the glass, it's completely opaque with iodine reflections. You'll readily see how its extraordinary density tinges the wine glass with its tears. The first impressions on the nose are the sun-dried fruity aromas of honey, raisins, dry figs and dates. But when you swirl it, secondary notes like roasted coffee, caramel or licorice appear. On the palate, Pedro Ximénez is rich and velvety, with an acidity that offsets its pronounced sweetness. Nuances of honey, raisins and fruit compote blend seamlessly to finish on notes of caramel, coffee and licorice. Pedro Ximénez should be served at a slightly cool temperature, around 12 degrees centigrade. And although it's considered a dessert wine, it actually is a dessert and an excellent complement to ice cream, dark chocolate, and blue cheeses like Cabrales or Roquefort. Son una mistura de cupás de lotes de multicastas, y estas son las grandes diferencias entre Jerez y Porto, y también a barrica, as barricas dos rubis, por exemplo, para que no teñan o contacto tanto con a madeira e continúen a ter esta cor rubí. Son grandes barricas, grandes tonéis, e os viños de Jerez ten unhas barricas que son as conocidas como botas de Jerez, de Carballo, até 600, son botas de 600 litros, só fican sellas até 500 litros. Por qué? Porque era este tal debut, por iso quero pôr o vídeo para que vexan como é o estallo. Se é biolóxico, desenvolve unha levadura natural que é o veu de flor. Este veu de flor é super importante para ter estes aromas de padaría, nos finos, nas manzanillas, nos amontillados, nos viños de estallo biolóxico. O entón entra en contacto con o ar, oxida, a flor morre, o veu de flor morre, desaparece, fortifican até dupla fortificación até 17 graus ou 18 graus, e aí xa temos os amontillados, olorosos, e xa temos viños de 17 graus, 18, e cando envellecen en garrafa poden ficar até 23 graus. O servizo da temperatura é moito importante, hai que servir moito frescos, os finos de manzanillas a 6 graus, 6 ou 8 graus, e depois vamos probar un oloroso, que é nomeadamente estallo oxidativo, é un viño seco, generoso seco, que para un paladar portugués no nariz vamos ver que é redondo, que parece que vai ser máis doce, porque até esperamos iso, estamos acostumados a un porto,
e esperamos iso ou a un madeira, ou a un moscatel de Setúbal, ou a un carcabelos, un fortificado portugués, e aquí non temos iso, aquí temos unha boca super seca, mas dentro dos secos, dos generosos secos, o oloroso é o máis redondo. Si ten ouvido as explicações, aí tiñamos já uns aromas máis da barrica, e eses aromas de tabaco, é máis redondo, máis suntuoso, máis glicérico. Vamos probar o oloroso. Depois temos os feitos ás modas dos británicos, que serían os blends, que serían o cream e o medium, e aí já temos un patamar de graus de azúcar a litro máis 115, 140, e aí xa é máis parecido con os vosos viños de Porto. Depois iríamos para o Pedro Ximénez, que ten máis de 400 gramos de azúcar a litro, é un viño que quasi se bebe, é un viño gastronómico que chega a ser só ele sosiño o copo a sobremesa. Diz aí que armoniza moito ben con helado de baunila, por exemplo, sí, moito ben, mas con chocolate, se callar, resulta unha sobremesa tensoativa, porque xa é moito azúcar de máis. Pronto, Pedro Ximénez é moito utilizado na gastronomía e é unha casta tamén super interesante. Agora, vamos probar só de Jerez, vamos probar hoxe só o oloroso. Jerez, de por sí, ten unha aula só para falar de Jerez e de probar todas as tipologías e tal, e comenzar a coñecer estes viños. Por exemplo, nós estamos a comercializar agora, dentro de Jerez temos Jerez de la Frontera, Sanlúcar de Barrameda e el Puerto de Santa María. É un triángulo. Sanlúcar de Barrameda ten un viño, só denominación de origen dele propia, que é Manzanilla. Manzanilla de Sanlúcar. E, por exemplo, a adega Barbadillo ten Manzanilla Barbadillo, que vamos a comercializar aquí en Portugal, e como eu digo, primeiro extrañase e depois entrañase, porque Manzanilla é moi difícil aquí. A primeira vez que se proba é seco demais, non estamos acostumados. Aquí vamos probar dois. Vamos tentar que esta garrafa tan pequenita chegue para os 15. E vamos probar o oloroso feito na zona de Sanlúcar de Barrameda por Adegas Barbadillo. Oloroso cupo, 12 anos de estadio. É un viño de 12 anos. E depois vamos probar un oloroso máis 12, máis feito ao... Sí, unhas gotitas. Entón, vamos con as castas. Bom, vamos con as castas, non, temos unha casta. Qual é a casta que estamos a probar agora? Palomino. É tudo palomino, seja branco, seja ámbar, seja caoba, é tudo palomino. Depende do estágio biológico ou oxidativo que vamos ter unha cor u outra. Aquí estamos a probar un Jerez oxidativo. Sempre oxidativo, quer dizer, o peu de flor morre porque nós temos un mosto base que ten tipo 11 graus e este mosto base se fortifica até 15 graus e aí desenvolve un peu de flor e pode ficar para fino e manzanilla. Si adicionamos alcohol até 17 graus ou 18 graus, aí já a flor morre e temos un estágio oxidativo, que é o que temos no oloroso. Este oloroso é un estágio oxidativo, e máis non deixa de ser un viño seco, generoso seco, non generoso de licor. Generoso de licor sería un blend, ya sería mistura de oloroso con Pedro Ximénez. Mas aquí tenemos só un oloroso e é seco. Entón, quer dizer, que temos unha nariz así como gulosa até, mas vamos para a boca, a ver que se pasa. É un oloroso seco, ten menos de 5 gramos de azúcar litro, non gorda. Pronto, e os olorosos, se vamos facer unha refeição con Jerez, temos para comezar os gazpachos con os finos e as manzanillas. Depois vamos para o amontillado con alcasofras e espargos. Son moito difíciles de armonizar e o viño de amontillado de Jerez é a mellor combinación. Os finos con jamón ibérico de Bolota, presunto ibérico de Bolota, fino de Jerez, é unha das mellores combinacións da vida. Depois temos oloroso e xa va para o prato principal. Vamos por olorosos con carnes, con guisos, con carnes de casa, con queixos curados,
incluso podes ter unha sobremesa para a xente que non gosta moito de doce, pode terminar a sobremesa con un oloroso e con un queixiño curado. Vamos ver que González Díaz, os tío Pepe, pasan un oloroso que non ten nada a ver con o primeiro, é un oloroso até máis doce, non é? Oloroso dulce, Alfonso. Casta Palomino, igual, un ton máis adosicado, no asan, mas é un seco tamén, é un viño seco, é diferente, é outro tipo de oloroso e son parecidos ao mesmo tempo, o sea, é un viño palomino oxidado e pronto, isto é un xerés que é máis glicérico en boca, é máis redondo, ten estas notas de tabaco. A casta palomino por si sosiña podemos falar dela de que ten dun aroma máis pouca acidez, un grau de alcohol de baixa longevidade e se é fortificado ten estos aromas de frutos secos. Os frutos secos en Jerez, cando son finos, son os finos dan moito ben armonizados, por exemplo, ou as manzanillas con aceitonas e con améndoas, porque este fruto seco é o que para este primeiro da tipoloxía Jerez, améndoas. Segundo, abelás. Os amotillados son máis este fruto seco abelá. E cando pasamos para os olorosos, já temos noses, já temos un fruto seco máis de noses. Entón, pronto, os frutos secos nos fortificados, igual do que nos viños de Porto, está secos. Podemos armonizar, como teño dito, un oloroso amotellado sería con presunto ibérico de bolota tamén. Este tamén pode ir ben con presunto ibérico de bolota, mas tamén pode ir ben con outras cousas, como temos falado, de máis queixos curados. Depois, outras castas brancas interesantes para coñecer, non neste nivel, mas para saber que a Malvasía xa coñece, porque aquí hai moita Malvasía. Un espectáculo sensorial, de moitas notas de alpeste, pésego, jasmín, noz moscada, mel, e a Palomino e o Pedro Ximénez sería unha cor escura, un aroma profundo, fruta pacificada, doce e ben equilibrado. Si non ten probado un Pedro Ximénez, recomendo que procuren algún para probar, porque é unha experiencia, un viño completamente diferente, non ten nada a ver e para coñecer, recomendo. Entón, aquí xa terminamos, mas vamos a ir para o inicio, porque agora vou pasar o tipo test e quero decorar cando comezamos o que tiñamos falado da Galiza. A Galiza ten 5 denominacións de origen, nomeadamente Rías Baixas e a casta Alvariño, Ribeiro e a casta Traixadura, Ribeira Sacra e a Tinta Mencía, Valdeorras e a Godello e Monterrey e a Dona Branca. Castela León, estas son as principais denominacións de origen: Rueda, Ribera del Duero, Bierzo, Toro, Cigales. Mas a outras, estas tamén son da Ribera del Duero, Arribes, Sierra de Salamanca, Tierra de León, Arlanza, Tierra de Vina de Zamora, Cebreros e Valdienzas. Son todas. Bom, vamos a deixar o mapa así, a presentación aquí no final, e vou pasar ao tipo test e vamos ver o que se lembra de tudo o que temos falado. Non sei se foi moita información, espero que teñan aprendido alguna coisa e que teñan gracias. E agora, como se dice en Portugal, saluda y salud.